Bueno, boa tarde. E moitas grazas polos que aínda continuades aquí. Empezamos a xornada que xa é a recta final. Bueno, supoño que chegará máis xente que aínda foron a aproveitar un pouquiño o sol de Pontevedra. Mover os marcos. En Galicia, mover os marcos é unha peculiar tradición veciñal moi influída polo carácter labrego da poboación e a loita secular pola propiedade da terra. Aplicando esta característica identitaria á loita política, tan prexudicial pode ser mover os marcos para roubarlle un cacho de leira ao veciño, como amosar un celo excesivo na defensa dos lindeiros da propia parcela. Ambas posicións son representativas da falta de miras e dunha actitude minifundista que non cuestiona a precariedade do que manteñen e que supón un lastre para avanzar nun proxecto común. Hai un ano, o día seguinte ao da Patria Galega, dicíanos Xosé Manuel Beiras que a xente quere unidade popular e non disputas por mover marcos entre fincas de partidos. Onte mesmo dicíanos que a unidade popular non a fan os cadros dos partidos, que os motores auxiliares non poden ser os motores principais e que os partidos non poden usurpar o papel da cidadanía. No xantar de onte, que tuven a sorte e o prazer de compartir con Ana Luisa, con Moncho e con Luz, comentábamos que só pode haber unha alternativa de unidade popular se queremos gañar electoralmente as institucións á dereita. E que para cada ala precisase a capacidade política de chegar a acordos cos que teñen algunha diferencia con nós, porque cos que son iguais é moi doado facelo. Debemos reflexionar, e para iso estamos hoxe aquí, se estamos condenados a entendernos na conformación da unidade popular neste espazo político ou, polo contrario, teremos que cargar eternamente coa pedra ás costas. Como dixo Carlos Blanco nun monólogo xa antigo sobre os marcos, o peor son os valados mentais que nos impiden avanzar. Hoxe nos acompañan 3 persoas que teñen gran capacidade de análise e que veñen dende hai tempo, ven observando, opinando ou ven participando activamente neste proceso de confluencia das forzas da esquerda rupturista para a conformación dun suxeito político galego que sexa a alternativa real do cambio para este país. 3 persoas que teñen moito que dicirnos e que dicirse entre sí do que pensan sobre esta aparente loita de marcos, que diagnóstico fan do momento en que se atopa actualmente a confluencia e a donde nos diriximos, se imos por bo camiño ou, en caso de errar, como reconducilo e superar os obstáculos. Son persoas ben coñecidas que casi non precisan presentación, pero vou intentar comentar algo de cada unha delas. De Xoán Hermida, a quen coñecín xa participando no ámbito das mareas e que ten un amplo currículo, que é licenciado en Historia, máster en Filosofía e doutor en Ciencias Políticas, dirixente sindical e político, asesor institucional, colaborador en ONGs, pero sobre todo activista a prol dun proxecto colectivo, a alternativa de transformación que o país necesita. As súas propostas polo ben común, o foro que dirixe, a súa antiga actividade no espazo ecosocialista e o seu traballo na Marea de Pontevedra fan de Xoán unha persona indispensable no noso proxecto. Coordinou o libro colectivo Repensar a Democracia, que eu tiven a honra de participar na súa presentación en Lugo. E agora ven de anunciar a publicación do seu libro máis recente esta mesma semana, Galicia no labirinto da nova política, da editorial Galaxia. De Antón Bahamonde, profesor de Filosofía, ensaísta e chairego de Vilalba, podemos decir que foi definido como un dos pensadores máis orixinais e independentes do noso tempo. Formou parte do Consello de Redacción da revista Luces de Galicia e foi coordinador do foro do mesmo nome. Publicou numerosos artigos, ensaios e libros en xornais e revistas. Membro da Asociación de Escritores en Lingua Galega, promotor de edicións de referencia, un intento para crear un xornal galego. Xa en 1990, nunha obra colectiva, 4 ensaios sobre a esquerda nacionalista, adiantaba fórmulas para a renovación en clave de colaboración da esquerda en Galicia.
Antón Bamonde é unha persona indispensable na formación da opinión política galega nas últimas décadas. E de Ana Luisa Bouza, que é licenciada en Ciencias Políticas e Socioloxía, foi deputada e directora xeral de Igualdade na Xunta do Bipartito en 2005, fundadora de Abrente, esa alternativa de innovación dende o BNG, loitadora e pensadora feminista con numerosas achegas neste campo, coautora do libro O Tratado da Constitución Europea Visións dende Galiza, do ano 2005. Dende o Encontro pola Marea, o Banquete de Conxo e a Iniciativa pola Unión, os seus esforzos acompañándonos son moi de agradecer. Como ela mesma dixo, en tempos da globalización, unha boa xestión do minifundio pode ser unha oportunidade. Imos dar a palabra a cada unha destas persoas e a continuación vos animamos a participar nun debate, podedes intervir, expresar as vosas opinións ou facerlles preguntas. Moitas grazas. A ver. Sí. Está aí. Hola. Mira agora. Sí? Pois non vai. Así que, sí? Vale. Bueno, boas tardes. Vimos de pasear por os placeres, que xa non son placeres, son outra cousa, pero para min é unha honra compartir mesa de debate con estas tres compañeiras e tamén, bueno, o título un pouco suxerente, pero tamén un pouco, a mí non me gusta moito, isto de mover os marcos é un pouco, non me gusta realmente, me parece máis interesante falar do ensanchamento dos espacios, non? Que do que vou intentar eu reflexionar o tempo que me toca e ao final non me vou resistir de falar tamén do que penso eu da teoría entre aspas dos motores auxiliares, rematando cunha especie de gráfico no que intento esbozar algo do futuro ou do que eu penso que pode ser o futuro. En todo caso, cando entra en crisis o modelo de representatividade, que no que estamos nunha crisis de representatividade, no fondo é porque antes entrou en crisis un modelo social, non? Sempre suele haber dúas tendencias, non? Cando entra en crisis un modelo de representatividade. Hai unha tendencia, vamos a chamarlle fundamentalista, daqueles que pensan que hai que volver aos principios ideolóxicos, non? E, polo tanto, que todo a crisis de representatividade ven motivada por unha moderación en exceso, e hai a outra oposta, claramente oposta, que vamos a chamarlle pragmaticista, non? Por decir de algo, que, ao contrario, pensa que hai que alonxarse cada vez máis das fontes ideolóxicas, que eso son o lastre, non? Bueno, normalmente o debate ao final se sitúa entre hai que ser máis ou hai que ser menos, non? Eu sempre que surge ese debate digo que non hai que ser máis nem hai que ser menos, sino hai que ser outra cousa, non? Que no fondo, cando hai unha crisis de representatividade, no fondo hai unha crisis de paradigma e, polo tanto, convén cambiar o paradigma, non? Sempre ocurre así. Vou poñer dous exemplos diferentes e distantes. Nos 80, cando entrou en crisis o PC, é dicir, cando entrou en crisis o aglutinador máis potente do que era a resistencia antifascista, a xente que se oponía ao franquismo, cando entrou en crisis, precisamente surdiron esas dúas tendencias, non? Había quen, chamándose prosoviéticos, quería volver ao marxismo-leninismo, por certo, volveu 40 anos despois, non? E había os que decían que o que había que facer era moderar máis o discurso e ir pola vía dunha esquerda máis moderada e tal. Así pasou tamén ao principios deste século, non? Cando a crisis do contenedor fundamental do antifraguismo, que era o BNG, entrou en crisis, había tamén os que, quedando na UPG, decían que había que reafirmarse nos principios e había os que pensaban que había que moderar os principios e ser máis pragmático, non? Bueno, volvemos ao de antes, non se trataba de nin máis de esquerdas, nin menos de esquerda, nin máis nacionalistas, nin menos nacionalistas, o que se trataba era seguramente de cambiar o foco e pensar que o paradigma estaba esgotado, non? Tanto un como outro, non? Asistimos, eu creo, e estaredes de acordo comigo, a unha crisis democrática, de valores, civilizatoria, sin precedentes, non? E seguramente imposible de abordar sin eso, sin un cambio profundo, unha renovación profunda de todo o paradigma do que se veu coñecendo como a esquerda, non? Hasta ahora. Ben na súa versión reformista ou ben na súa versión revolucionaria, pero, en todo caso, todo ese paradigma, todo ese contido
ideas, de actuacións, de formas de concebir a política están en crisis, non? Por lo tanto, unha crisis global que necesita un paradigma alternativo. Eu diría máis, seguramente necesitemos unha reforma do paradigma, un cambio de paradigma nos tres aspectos, non? No aspecto epistemolóxico, é dicir, o que, no aspecto ontolóxico, quen son os suxetos do cambio neste momento, e no aspecto metodolóxico, o como, non? E iso afecta moito ao que estamos construindo, a ferramenta esta de que lle chamamos partido instrumental e da que despois tamén falarei del, non? E, polo tanto, unha crisis paradigmática e unha renovación paradigmática que, no fondo, se basea, se sustenta nunha triple crisis, non? Unha crisis do modelo productivo, unha crisis de... Si queredes me quito isto e falo directamente, non? Vale, unha crisis do modelo de relacións sociales e, por último, unha crisis de representatividade. Son tres crisis en unha e son tres crisis que, en todo caso, hai que abordar. E, ademais, a eso se suma, no caso noso, un esgotamento do modelo saído da transición, do modelo de 78, non? Por lo tanto, temos unha triple crisis a que, en este caso, no local, engadiríamos unha crisis de esgotamento de modelo, non? Cando falamos do primeiro, da crisis do modelo productivo, que é unha crisis sistémica, multifocal, estamos falando de varias cousas, non? Estamos falando da financiamento da economía, é dicir, como xa non a economía é igual que no primeiro ou no segundo capitalismo, senón é fundamentalmente unha economía financiera e, polo tanto, todo o proceso especulativo de burbullas que eso conleva. Falamos tamén das relacións comerciais norte-sur, é dicir, non a bipolarización norte-sur sin precedentes, como non houve no pasado. Falamos tamén dos límites de crecimento, é dicir, do infarto ecolóxico, da imposibilidade de seguir desenvolvendo este modelo, e falamos, obviamente, dun modelo de consumo e as súas patoloxías. Por que digo isto? E isto que ten que ver ca crisis dos marcos, ca crisis da representatividade, pois ten que ver, desde o meu punto de vista, e esta é a primeira grande crisis do que se chama a esquerda, cunha crisis de alguma maneira, o modelo que defendíamos hasta ahora, non? É obvio que con toda esta crisis productiva é moi difícil entender que se pode restaurar tal como conocimos o estado de bienestar e, polo tanto, que hai que ir a outro modelo, e esa é a primeira gran crisis da esquerda, é dicir, non ser capaces de ter un modelo alternativo actual en términos productivos. Hai unha segunda crisis, que é a crisis das relacións sociais. Bueno, moito se ten falado de si desapareceu a clase obreira, non desapareceu tal, o que si é evidente que a clase obreira como tal cambiou, mudou, as estruturas de clases mudaron, ou se non existe unha estrutura de clases como existía hai 30, 40 anos, e, polo tanto, ese concepto xa non configura as relacións sociales actuales. A iso hai que añadir novos suxetos políticos, hai que añadir a crisis demográfica, hai que engadir os fluxos migratorios que hoxe temos, non? E iso, para min, supón esa segunda gran crisis da esquerda, non? Que non é posible un cambio alternativo desde o pensamento de unha única clase, é dicir, por lo tanto, tamén un cambio ontolóxico, non? Antes era un cambio epistemolóxico, era un cambio ontolóxico. E temos, por terceiro, unha crisis de representatividade. Bueno, hai toda unha corrupción generalizada que a moita xente lle leva a demandar un regeneracionismo político. Hai unha falta de confianza na política, o que ten que ver coa ética, da que se fala moito, e de que non é unha cuestión baladí, é unha cuestión central na política actual. E hai tamén unha crisis de representatividade fruto da necesidade de participación no século XXI e, polo tanto, que ten que ver ca radicalidade democrática. Esa crisis de representatividade é a terceira gran crisis da esquerda, porque a esquerda se empeña en reproducir de novo os esquemas previos para volver a reconstruir espacios de intervención política parecidos aos anteriores. Xa digo que non me vou a cortar para poder falar da teoría dos motores auxiliares, pero vou deixar para o final. Pero, en todo caso, sí que é certo que transitamos desde partidos ideolóxicos con corpos doctrinales moi pechados a partidos máis laicos, é dicir, onde a estrutura se basea máis en principios políticos, non en principios ideolóxicos,
Tamén é verdad que vamos cara a modelos máis flexibles, ou deberíamos ir a modelos máis flexibles de participación. Un día falaba San Facal de partidos a la carta, de onde voltas a isto dos partidos a la carta, non? Como a militancia actual elixe cando quere participar, como quere participar, onde quere participar. Outro día, cando sacou esta resolución, que me parece moi boa, a coordinadora en Marea sobre a proposta de Compostela Aberta, eu intentei na subir as miñas redes e o formato non mo permitía, porque era un formato de carta, non? Entón, a transformei en un JPG e logo a subín. Logo outros seguiron o exemplo e tamén a subiron e dixen, bueno, en realidad o que estamos construindo non é un partido a la carta, en realidad estamos construindo un partido IKEA, onde cada un monta como quere o modelo político que lle ven dado, e despois o transforma na súa casa e o fai de alguma maneira compatible ca súa forma de traballar. Pero, bueno, eu diría que esta é a terceira gran crise, porque nos reiteramos sempre en modelos caducos, en modelos repetitivos, en modelos pechados, e parafraseando vou parafrasear a alguén, non o vou citar, parafraseando a alguén, eu diría eso de partido nin instrumental. Bueno, pois se partido nin instrumental, partidos previos menos, non? Creo que hai que camiñar cara a outro modelo tamén de metodoloxía política, non? Que ten máis que ver ca cooperación, co cooperativismo político e ca construción do que estamos intentando construir, inda que a veces nos coste, non? Decía que xunto con eso estamos... Como vou de tempo? Vale. Xunto con eso estamos, obviamente, nun esgotamento de modelo que nos está afectando, non? Como nos afecta? Bueno, en primeiro, a hora de analizar as prioridades deste tempo político. Eu son dos que digo que non hai nada que este superado, simplemente van aparecendo visións máis polivalentes da realidade, non? Se antes a realidade da esquerda tradicional era o eixe esquerda-dereita, o eixe social, o nacionalismo fundamental era o eixo nacional, o de centro-periferia, o nacionalismo-estatalismo. Eu creo que o 15M veu a poñer encima da mesa un terceiro eixo fundamental, que é o eixo democrático, non? Os de abaixo contra os de arriba, non? Este terceiro eixo non é que sustituya os outros, eu non creo que a loita esquerda-dereita teña desaparecido, nin a loita nacional periferia-centro teña desaparecido, pero si é verdad que ese eixo adquire moita máis forza, sobre todo en un momento de esgotamento do modelo como que estamos vivindo e decimos que estamos vivindo, non? E, polo tanto, de alguma maneira pasa a ser un primeiro plano. Tamén son dos que crei, e aí son pesimista, que ese discurso, esa línea discursiva que tiña a nova política hai 3 anos, foi mudando e se volveu un modelo de discurso moi clásico da esquerda, non? De alguma maneira, renunciamos ao regeneracionismo político, renunciamos a intentar ontolóxicamente construir unha transversalidade, no caso de Galicia máis importante, porque sería nacional e, polo tanto, eso tamén nos daría pé a xogar a construir un modelo político de hegemonía electoral e social, e renunciamos a moitas cousas que eu creo que hoxe o estamos empezando a notar, non? É dicir, esa pérdida de pulso que de alguma maneira se tiña hai 3 anos, non? Hai un segundo aspecto que tamén quería comentar, que é a importancia dos momentos simbólicos, non? Dos feitos simbólicos, é dicir, é verdad, sigue sendo verdad, como se analizaba antiguamente a realidad, de que existe unha oportunidade política para o cambio, que existen suxetos de cambio, é dicir, eso que tradicionalmente se chamaba condicións objetivas e subjetivas, pero a xente que analiza os movimentos sociales e que analiza a contenda política na actualidade chegou á conclusión de que eso ten importancia, pero a veces quen enmarca, é dicir, o proceso enmarcador é o que ten moita máis forza, non? O vivimos, o 15M de alguma maneira supuso un cambio de etapa na que hoxe estamos aínda desenvolvendo, non? E ademais ten que ver cun cambio de etapa moi republicana, é dicir, porque se hoxe estamos falando do tránsito cara a unha nova democracia, nos damos conta que o momento simbólico da antigua transición, ou da transición da ditadura á democracia que hoxe temos, foi un acto simbólico moi pouco republicano, que foi a morte dun ditador nunha cama, non? Neste caso non, esta caso é xente que toma as plazas para reivindicar unha nova democracia, polo tanto un acto moi proactivo, non?
E eu creo que iso tamén ten moito que ver co que estábamos falando. E por último, e remato, ten que ver coa transversalidade que decía antes frente ao corporativismo, é dicir, que somos, quen queremos somos e a quen queremos representar. Isto é fundamental, non? Eu son dos que pensa que durante moito tempo en Galicia o PP foi capaz de xenerar precisamente ese marco transversal desde o conservadurismo que a esquerda ou o nacionalismo non foi capaz de xenerar desde a esquerda ou desde o nacionalismo, non? E, por lo tanto, que nós temos o reto, neste momento de tránsito democrático, de construir tamén esa transversalidade hexemónica desde a esquerda, desde o progresismo ou desde cada un, desde a mitoloxía que quera construir, non? Pero está claro que desde a oposición ao que temos, non? Vou poñer un exemplo que ten, e remato, que ten que ver como as cousas cando cambian, cando mudan, os análisis anteriores xa non sirven, e ten que ver, como dicía antes, co tema dos motores auxiliares e a teoría dos motores auxiliares. A mediados do século pasado, non o anterior, do século XIX, había un gran debate en Londres sobre a problemática que xeneraban as cacas dos cabalos, fruto dos carruaxes de cabalos, no centro de Londres. Era un gran debate político no momento, como solucionar ese gran problema. 30 anos despois, ao aparecer o motor de arranque e o automóvil, ese gran problema desapareceu. A ninguén se lle ocurriría pensar que o motor de explosión, co automóvil, iba a estar funcionando mellor con motores auxiliares de cabalos, non? É dicir, se cambiou o tempo, cambiou o motor, para que vas a meter motores auxiliares que xa están agripados? Pois moi ben, cumpliron a súa función, xa non existen, construyamos a ferramenta cos novos motores que necesita este tempo, non? Este era un pouco o exemplo. Remato con unha especie de gráfico, que é unha figura en realidad, que intenta explicar máis ou menos cara a onde vamos, non? Bueno, no fondo hai unha coordenada que nos levaría desde a orientación de participación da modernidade, que eran estruturas de decisión xerarquizadas, os antigos partidos, a unha orientación de participación da posmodernidade. Entendedeme posmodernidade non como algo banal ou friki, sino no sentido que entende Sousa Santos, como a posmodernidade forte, como a superación dun modelo determinado. Bueno, obviamente iríamos cara a estruturas de decisión participada. E na coordenada con isto estaríamos falando de onde estar situada a orientación paradigmática, da vella política, onde a unidade ideolóxica é central, a nova política onde a unidade democrática é central. Bueno, en función de onde estemos situados nesas dúas coordenadas, seguramente teñamos no A, é dicir, orientación paradigmática vella, xunto con estruturas de participación xerarquizadas, partidos clásicos, vean sean nacionalistas ou da vella esquerda. Si temos frente a eso, inda así, decisións xerarquizadas ou motores auxiliares que nos pesan moito, pero orientacións paradigmáticas da nova política, seguiremos tendo partidos ou alianzas simplemente da nova esquerda, que non irán moito máis alá, e a este lado teremos no B, si temos unha orientación paradigmática bella, ideologicista, pero unha orientación de participación, pois teremos partidos nacionalistas cidadáns modernos, ou alianzas de esquerda frontistas modernas, pero non acabaremos de cumplir o que eu creo que é onde debe de situarse en Marea, que é no punto D, non? É dicir, na orientación paradigmática da nova política, onde a unidade democrática ten máis valor que a unidade ideolóxica, e, ademais, na orientación paradigmática de decisión participada, é dicir, eu chamolle aí iniciativas democráticas de base, que podría ser as mareas, ou algo que a nivel nacional pode acabar sendo en Marea, non? Bueno, e nada máis. No, póñeme de pé e... Creo que te tes que...
Hola. Sí, ahora sí. Bueno, boas tardes por terme invitado e boas tardes a vosotros por estar aquí nun día tan estupendo, estar un domingo soleado como este reflexionando sobre o futuro político de Galicia, aínda que sea xente comprometida, ten certo mérito. Bueno, eu primeiro quería dicir, realmente o meu instinto sempre foi conservador, o meu instinto corporal. Non creo que a mí me gustara unha revolución, non? E tal vez un dos autores que máis me agrada pois é Josep Pla, que é o conservador catalán pois, por excelencia. Non? E dice que Pla, en un momento, que a diferencia entre unha persoa inteligente e unha que non é saber diferenciar non entre o que é e o que debe de ser, que iso fai calcar tonto, sino entre o que é e o que non é. Quero dicir que eu procuro ter un estilo de pensamento, na medida do posible, descriptivo, donde, digamos, o que seña o meu particular punto de vista non se sobrepoña a descripción dos procesos que me parece que están en curso. Se houbera que facer unha descripción moi xenérica, planetaria do momento, pois eu diría que hai algo que empezou a mediados do século XIX, que foi o movimento obreiro, os partidos marxistas, anarquistas, socialistas, etc., e que, de algún modo, periclitou en algún momento a finais do século XX. Hai aí unha línea, non? Que se podría decir se isto sucedeu no ano 68 ou se ten que ver coa caída do muro de Berlín no 91. Pero, en todo caso, a mí me parece evidente que hai aí un ciclo histórico que acabou. Quero dicir, o dito ao revés, que o que estamos é ante un triunfo por goleada do neoliberalismo, do capitalismo, non na súa fase mercantil ou industrial, sino na súa fase financiera. E ese capitalismo o que está xenerando é un horizonte político extraordinariamente peligroso e pechado en todo o planeta. Se un repasa o planeta, pois tes un señor de extrema dereita en Estados Unidos, a un ex da KGB en Rusia, que se estiman mutuamente. En Polonia e en Hungría están no poder partidos semifascistas, o mismo en Austria, pois, a extrema dereita chegou ao poder, a extrema dereita o Salvini en Italia, ten peso en Holanda. Bueno, quer dizer, o panorama de chorar, por decirlo de outro momento. O planeta, por así decir, está clausurando o seu horizonte político. Digamos, o ciclo que abreu a derrota fascista no ano 45 e que durou, pois, tal vez hasta os anos 70 e pico, en que empezou o neoconservadurismo da Reina Thatcher, pois, é dicir, esta alianza que sempre se decía entre cristiano-demócratas e socialdemócratas que instaurou o estado de bienestar, etc., pois todo isto está en obvia, en fin, crisis e declive, non? E de tal modo que a única política de esquerda, hasta onde entendo ahora, pois é unha política conservadora, non un sentido non negativo, sino no sentido de que se trata de defender precisamente pois, a sanidade, a educación, as pensións, o estado de bienestar. Digamos que é unha política defensiva, pero non hai unha imaginación política como era a imaginación política revolucionaria ou incluso reformista no seu momento, que encha ese lugar. Non? De tal modo que a crisis é de dimensións, en fin, cósmicas, diría eu. Convén non olvidar isto, porque, repito, o momento é grave e, digamos que a tendencia evolutiva pois non preservou. A victoria onte de Pablo Casado, é dicir, da variante española, da extrema dereita, pois eu creo que se acompasa Salvini a un horizonte que é europeo e que non ten, e mundial, e que, digamos, o nacionalismo español é a forma en que se elabora aquí, pois, digamos, pois un ciclo político que en este momento está desenvolvendo por todas partes. Non? Bueno, vou a saltar moi brevemente deste xuicio máis xenérico ao que son, digamos, as tarefas aquí, non? As tarefas aquí son tarefas de mínimos tamén. En Galicia, desde a transición, gobernou, houve un tripartito, que tuvo que ver co incidente co recentemente falecido Fernández Albor,
E o bipartito, que foi nas condicións especiales en que Fraga tiña 8 anos, xa está caducado e era despois do movimento Nunca Máis. Foron os dous gobernos progresistas que houve nos últimos, en fin, dende a transición democrática. O primeiro foi produto dunha xogada de billar, en fin, dos que naquele momento estaban, en fin, da división do Partido Popular, etc., e dunha xogada de billar, en fin, dos que naquele momento estaban ao mando no Partido Socialista e demais, non? Hai que recordar, por certo, que Felipe González non foi nada partidario daquele partido porque xa tiña un problema vasco, tiña un problema catalán e non quería promover o que en aquel momento tiña algún viso, que era a coalición galega. O bipartito cometeu, como eu son crítico co bipartito, con algunhas decisións do bipartito, que en realidad, basicamente, coa ausencia de algunhas decisións, en particular, eu no seu momento que publicaba artículos no País, publiquei un par deles, donde decía que o que había que facer era unha lei de caixas. Isto era antes de que houbera, en fin, todo o rollo da subprime e todo isto, non? Hai que recordar, falando do que se pode e non se pode facer cando está no goberno de Xunta, que Esperanza Aguirre, despois pasou o que pasou con Caja Madrid e o que agora é Bankia, pero Esperanza Aguirre fixo unha lei de caixas e dicía na Caixa, en Caja Madrid. O mismo en Andalucía, despediron dun cura famoso, que era o que mandaba ali, en Cajacorda, etc., e fixeron unha lei de caixas en Extremadura e en todas partes. Pero aquí, por algún motivo, as caixas do país, que como todo o mundo sabe, desde se conoce Galicia, en especial Caixa Galicia, en fin, o triángulo do poder en Galicia realmente era, digamos, o Partido Popular, Paco Vázquez no seu momento e Caixa Galicia, non? E, bueno, Caixa Galicia estaba en todas as operacións, en fin, de sostén, digamos, dos equilibrios de poder en Galicia. Bueno, quero dicir que, cando sucede o partido, na miña opinión, esta é unha decisión tal vez máis drástica que tiña que tomar e que non se atreve a tomar, que elaborar unha lei de caixas e despedir o amigo Galloso, que levaba no sitio desde o ano 64, posto polo alcalde de Vigo da época, polo motivo polo que estaba posto, que era por ser de Falange, no seu momento, un contable, etc. E algo moi parecido se podría dicir de Caixa Galicia. Non tomaron, o bipartito non se atreveu a tomar esa decisión, non se atreveu a meter en vereda a Caixa Galicia, a Caixa Nova, e, por tanto, a Voz de Galicia non sei a débeda que terá agora con a banca, pero a finales dos anos 90 lle debía 5.000 millóns de antiguas pesetas a Caixa Galicia. É dicir, de outro modo, a Voz de Galicia dice o que diga o que a Caixa Galicia quería dicir e aquelas coalicións de poder que no seu momento Caixa Galicia participaron. Bueno, quero dicir que digo isto para dicir que fui moi crítico con algúns decisións do bipartito, especialmente con esta ausencia de decisión sobre este asunto que me parece, porque o máis importante nun país é o diñeiro, a estrutura financiera, pero, en outro sentido, a verdade é que o bipartito fixo ben, e é o que voto en falta hoxe mesmo, en relación a unha posible derrota de Feijóo. A Feijóo é obvio que só o poderá derrotar unha coalición entre o Partido Socialista, o Bloque e a Marea. E iso quere dicir que tens que emitir a mensaxe antes de que haxe eleccións que existe a posibilidade dese goberno. Que pode ser un goberno solvente e que pode ser un goberno fiable e, por tanto, ten que, digamos, a oposición tería e debería emitir mensaxes máis aladas sobre a competencia interna de complicidade e de solvencia nun futuro goberno posible. A idea da plausibilidade dese goberno ten que estar instalada na opinión pública previamente. E despois, por suposto, ten que haber lideratos fortes e programas que señan plausibles. Digamos que ten que haber unha complicidade mutua entre as forzas de oposición para efectuar ese traballo conxunto de desgaste de Feijóo e de preparación da alternativa. Se non existe isto, na minha opinión, non hai nada que facer. En ese sentido, creo que non axudan demasiado os puntos de vista que plantean cousas que son imposibles. Non creo, nin creín nunca que fora posible o que chamamos en momento procesos constituintes.
Se non conoce a realidade electoral española e particularmente a maioría do Partido Popular no Senado, e etc., pois eu en estes anos non vin, é verdade que hai unha crisis de legitimidade do régimen do 78, é verdade que a transición está sometida a revisión, pero non é verdade que o régimen este débil. Eso non é verdade. Digamos, o elemento máis complicado que ten é o tema catalán, que é un tema que, en fin, o momento culminante foi a decisión do Tribunal Constitucional de 2010 e que é realmente, digamos, en fin, o que é de máis oscuro, non? Como se pode resolver. A modificación do mapa político, en realidad, pois, é simple, non? É dicir, había dos partidos, hai 4. Quero dicir con isto, ou dito ao revés, outra vez, que despois de que se parara o ascensor social, de que se empobreceran as clases medias, de que aparecera o precariado, de que a sanidade non sei que, de que a educación non sei qual, etc., o que pasou en España? Pois, basicamente, na minha opinión, moi pouco ou casi nada. Realmente, o único que houve, a única manifestación da crisis, ou non da crisis, porque realmente non é crisis, é digamos, os ricos se reservan unha parte do pastel maior e nunha correlación de forzas en que xa non hai, existe a Unión Soviética, en que a esquerda prácticamente está desaparecida e tal, pois se reserva un papel unha parte do pastel maior. Isto é no que consiste, en fin, todo o neoliberalismo e o capitalismo financiero. Bueno, pois non entendo que haxa en España crisis alguna do régimen, no sentido que exista a probabilidade un proceso constituinte que xenere unha ruptura democrática que non houve no seu momento, sino que realmente, repito, as forzas progresistas o que fan é desenvolver programas de defensa do adquirido, non de desenvolver unha legislación política isto de outra orden, non? Bueno, quero dicir que se tú queres gobernar e queres transformar, tens que afinar moito o discurso, porque o que o povo nacionalista e o povo de esquerdas necesita son éxitos. Por que o motivo do Partido Socialista hai un mes estaba no terceiro lugar e hoxe está no primeiro lugar? Pois basicamente porque o Partido Socialista todo o mundo dá por defenestrado hai un mes ou un mes e medio e por unha, porque o home lle botou coraxe, pois a abstención, é dicir, o voto que estaba silente, se moviliza. E, naturalmente, o trasvase, que no seu momento foi de PSOE a Podemos, pois se volve ao revés. Pero, en fin, o argumento central é este, repito. No medio das fenomenais modificacións sistémicas que houve en España, de un empobrecimento generalizado, realmente o que pasou foi casi nada. E a única manifestación que houve realmente foi precisamente a da transformación do sistema de partidos, que en este momento está casi concluída. O que queda por reformular é o tema do nacionalismo vasco conservador, que onte e hoxe teñen ao Congreso, non? E onde Puigdemont está reformulando a antiga Convergencia e Unión. Entendo que no conxunto do Estado, con matices, ese proceso está xa en curso. E despois está, claro, a anomalía galega e de Marea, que ten que efectuar unha síntese de culturas diversas que, en fin, parece que lle está costando e, visto desde o exterior, eu creo que a Marea se perde moito en cuestións procedimentais e fai pouco por elaborar un programa político claro e convincente para o público común, que o que quere, basicamente, é que Feijóo seña derrotado e que haxa un goberno novo que abra outras posibilidades. Simplificando, creo que este é digamos, o gran desexo nun sitio no que gobernaron eles, exceptuando eses dous interís, non, do tripartito primeiro e do tripartito despois, non desde que o mundo é mundo, pero sí desde que Franco morreu. Nada máis, moitas gracias. Agora. Bueno, boa tarde. Tamén agradecerlle a En Marea pois,
que pensaran que eu podo aportar algo a este debate e que me permitan pois compartir a mesa pois con xente que ten tanto aportado, non? E tanto que aportar. Porque eu no fundamental o que son é unha señora maior, como Manolo me recordou varias veces ao largo destes 2 días, non? E como señora maior que son, pois teño moita experiencia, máis de 40 anos de militancia política, formei parte do maldito bipartito, e, bueno, todas esas cousas pois me fan, digamos, ter un marco de valores, de crenzas, de experiencia, que inevitablemente media toda a reflexión que fago sobre o momento actual, que a veces enriquece esa reflexión, pero que teño que recoñecer para ser honrada intelectualmente que a veces seguramente pois alastra tamén, porque eu teño unha mochila, non? Decía a Victoria que poñan eles o marco e despois eu movo, non? Bueno, para que vexades como media, non, a mochila que cada un levamos, cando vin o título, mover os marcos, nin de broma, pasóuseme pola imaginación a interpretación que lle deu Victoria do mover os marcos das leiras. Non, eu fume a Leikov, non? E dixen, non, aquí o que se trata é de non pensar no elefante, non? E do que se trata é de ver como facemos para cadar a hexemonía. Para min, a acción política é a loita por conseguir o poder e a loita por manterse no poder. Igual para conseguir o poder non é necesaria a hexemonía, e menos neste momento, pero, dende logo, para manter o poder é necesaria a hexemonía cultural, é necesario cambiar o marco, é necesario generalizar un novo conxunto de valores, un novo conxunto de creencias diferentes dos que están instalados maioritariamente, porque cando o PP gana unha e outra vez, é porque teñen a hexemonía cultural, comparte, a maior parte da poboación comparte un marco non tanto ideolóxico, sino de crenzas e valores, ou polo menos son capaces de trasladar que comparten ese marco con unha maioría da poboación. Así que temos unha oportunidade, porque efectivamente eu creo que estamos en un momento no que o paradigma, no que a hexemonía está tambaleándose. Estamos en un momento de caos, e o caos sempre é unha oportunidade para o cambio, pero non sabemos se o novo paradigma se vai instalar e cal vai ser, porque o novo paradigma pode ser o caos. Entón, e o novo paradigma pode non chegar a instalarse, pois un pouco na idea do que decía Antón, non? Tanto que está pasando e tan pouco que se move, porque, non sei, o que acaba de pasar no Congreso do PP a min pareceme aterrecedor, non? O que nos agarda é a guerra dos clones, non? Os dous señores que non hai quen os distinga, a ver quen é máis de dereitas, incluso físicamente, non? Ben, entón, este caos no que estamos instalados, como podemos construir nese caos unha oportunidade, non? Eu creo que tamén a hexemonía se construe en sociedades, en momentos históricos e en territorios concretos, non? Xoán, eu creo que estendeuse moito en un diagnóstico de como está cambiando a sociedade. Estamos nunha sociedade posfordista, no que o emprego, no que as relacións de produción, no que tamén a representatividade está en cuestión e nunca vai ser como foi, nesa sociedade posfordista como nesa sociedade rede, non? Digamos que cambia, que a globalización introduce cambios importantísimos na forma de relacionarnos. Como facemos para construir hexemonía? Como facemos para construir unha ferramenta útil para chegar ao poder, non? Para min, esa xestión da nova complexidade, digamos, desde o punto de vista máis pragmático, non creo que é necesario un fondo filosófico e un fondo ontolóxico, pero creo que tamén é importante aportar elementos pragmáticos, ¿no? Elementos máis, digamos, do concreto, de táctica, ¿no? E para min hai dous retos. Hai un reto organizativo
e hai un reto de comunicación, porque nas democracias ao poder chégase en procesos electorais, e os procesos electorais gánanse pola comunicación. Entón, a política é electoral e a política é comunicación. E os procesos electorais xa non suceden só durante os procesos formais electorais, sino que existe unha continua campaña electoral. Hai algúns estudosos que dicen que vivimos nunha democracia de audiencia, no que en perpetuo proceso electoral, no que hai unha perpetua competición electoral entre os partidos e os líderes, e, bueno, tamén entre o que nos gustaría que fora e o que é, eu quédome con partir do que é, non? Con, digamos, partir no estudo do que é, no diagnóstico do que é, non? Para min, os retos organizativos están en entender varias cousas que están sucedendo. Que neste mundo global, caótico, o tamaño importa moito menos. Non estamos nunha sociedade fordista, non estamos nunha sociedade onde as organizaciones son sólidas, que se construyen montando ladrillos por acumulación cuantitativa, non? Sino que importa máis a capacidade de conectar, a capacidade de influir. Estamos vendo que os resultados electorais dependen moi pouco de cantos militantes teñen os partidos, senón da súa capacidade de incidir, de ilusionar, de mobilizar, non? En unha sociedade de rede, a autonomía dos nódulos obriga a xestionar a complexidade de forma non xerárquica. Eso en Marea túvose claro dende o principio, teorizouse dende o principio, pero é moito máis fácil teorizar que logo practicar, non? E eu reivindico, hoxe reivindicouse, non me lembro en cal, bueno, igual en varios dos ponentes, non? O minifundio, non? Xestionar a complexidade do minifundio non significa a concentración parcelaria. A concentración parcelaria non funciona en política, neste tempo político, senón que é necesario buscar fórmulas de colaboración. O que decía Delmiro podese aplicar tamén á política. Priorizar o uso sobre a propiedade. Traballar sin cuestionar a propiedade, pero traballar na acción política colectiva sin cuestionar a propiedade das siglas, das organizacións ou do que sexa, non? Outro elemento é a liquidez. Decía Xoán, a flexibilidade. Bauman chámalle liquidez. Vivimos nunha sociedade líquida. Decía Joana Mortagua onte, winter is coming, non? Pois, efectivamente, vivimos nunha sociedade na que as cousas, todo cambia de un día para outra. Este marco líquido obriga as organizacións a ter a flexibilidade de adaptarse ao cambio. Tamén o decía Beiras, eu iba a Moaña, pero primeiro parecía que iba a tal sitio, logo parecía que iba a tal outro, pero eu iba a Moaña, só que me tiña que adaptar ás correntes da ría, non? Eso non me podía facer perder de vista cal era o obxectivo. O obxectivo era chegar a Moaña, pero estaba na ría, estaba na auga e tiña que adaptarme ás necesidades, porque ir contra a corrente só me levaba ás rochas, non? Pois eu creo que ese tamén é unha cuestión moi importante, non? E despois, en esa sociedade líquida, a mí sempre me pareceu que a idea da etiqueta en Marea era moi adecuada a este tempo líquido, non? Porque os movementos políticos neste momento medran e van ao debalo como as mareas e a veces como tsunamis, non? Teñen refluxos, non é como antes, a acumulación chegabas a un punto e ibas lentamente, non, agora, da mesma maneira que chegas como un tsunami, podes arrasar con todo e volver para atrás, non? Falaban tamén estes días do problema do desencanto das expectativas non cumplidas, non? Eso respecto ao tema organizativo. E respecto ao tema de comunicación tamén xa vedes que eu teño máis preguntas que respostas, non? Sobre o tema de comunicación tamén algúns elementos que me parecen importantes a ter en conta, non? Ben, é necesario, tamén ten que ver con como se construye a unidade popular neste tempo, non?
Eu creo que é necesario. Eu son tamén bastante partidaria da idea de populismo de Laclau, non? Creo que hai que reivindicar o populismo como a forma de acción política neste tempo, non? E iso que quere decir? Quere decir que temos que ser capaces do que di a dereita, que é simplificar, pero que non é simplificar, sino que é articular demandas particulares que incluso poden parecer antagónicas alrededor de un elemento común. Vemos que o éxito da unidade popular como lema, como ese elemento común, ou o que foi no seu día a casta para Podemos, ou o que foi en este momento para o PSOE a corrupción, é capaz de articular elementos que teñen outras direccións, pero que nun momento concreto son capaces de poñerse a traballar en común por esa idea que articula nese momento unha movilización que pode chegar ao poder, non? Eso non significa que eses grupos que conflúen teñan que renunciar ao seu particularismo. A unidade popular non é unha unidade organizativa, ou non ten por que ser unha unidade organizativa, ten que ser unha unidade de acción. Ese tipo de confluencia ou de articulación de elementos diferentes que se xuntan para facer algo en común nun momento determinado abre unha ventana de oportunidade que é temporal e que se non se aproveita, péchase. É dicir, que hai que estar preparados, preparadas para aproveitar esa ventana de oportunidade e entrar aí, porque logo hai que construir a hexemonía. Esa ventana de oportunidade non é a hexemonía, non nos podemos equivocar, non? E despois hai outro elemento da comunicación que está creando moita crispación e moito dolor personal, non? Estamos vivindo un proceso de telenovelización da política. Creo que Fermín Bouza acertou dándolle ese nome, non? Porque é moi adecuado, non? A telenovelización digamos que unha forma de utiliza un diccionario cognitivo, uns atallos cognitivos que fan asequible e amable para a xente que non ten especial interés na política nin noutros temas, pero que acercan, non? E esos elementos que son elementos, pois, digamos, factores de noticia, son fundamentalmente a negatividade, a personalización, a sorpresa e a tematización. Os escándalos, los buenos contra los malos, non se trata de ter razón ou un mellor programa, non, sempre se caracteriza como los buenos contra los malos. Non hai clases, non hai intereses, hai vos malos e xornalistas, que nesta democracia de audiencia se convirten nos sacerdotes, non? Que dan bendicións ou maldicen, non? Ben, eu creo que esta contorna de comunicación tan emotiva é emotiva para o público, pero non pode ser emotiva para os axentes que fan a comunicación. Ten que ser racional. É o escenario no que nos toca competir, é a forma na que se compite electoralmente, pero nós non podemos creernos, é unha escenificación, nós non podemos creernos os bons contra os malos, as leortas, non sei que, non podemos creernos eso. Nos temos que distanciarnos como organización En Marea, debe distanciarse como organización diso, non? Onte decía Joana Mortagua, cando lle preguntaban a deslealdade, se non cumple o PS o pacto, e ela decía, bueno, nos non nos imos enfadar, non somos noivos, que nos deixe o noivo e nos enfadamos, somos aliados, chegamos a un acordo, ese acordo non se cumple, pois se busca outro. Así de racional. Nós non podemos deixarnos levar por esta emocionalidade da comunicación política, porque non estamos aquí, desculpádeme, desde logo non estamos para facer enemigos, pero nós non somos un grupo de amigos, aínda que sexamos amigos. Nós somos un grupo que quere conseguir o poder, porque creemos que podemos facer que a xente viva mellor. E para eso, digamos que hai que utilizar as tácticas e non involucrarse nelas de maneira que nos impidan seguir adiante. E xa para rematar, porque creo que me estou pasando moito, non? Ben, xestionar a complexidade non se pode facer dende o sectarismo.
temos todo o dereito do mundo a ter unhas crenzas a creer que estamos en posesión da verdade, que temos a ter unhas crenzas moi fondas e defendelas con moito calor. Pero con eso é imposible xestionar a diversidade. Onte decía Beiras que o que se precisaba era humildade e lealdade. Pero eu creo que esas son os valores que precisan os súbditos, humildade e lealdade. E eu creo que para este novo tempo os valores que precisamos son confianza e asertividade. Ter a capacidade de decir claramente o que queremos, ter a capacidade e a sabiduría de saber que non se vai poder facer como queremos porque hai outros elementos cos que hai que negociar, ter a capacidade tamén de que cando algo non funciona hai que intentar outra cousa. Xestionar a complexidade é difícil, precisa de traballo e de paciencia. Non se pode facer, o dixemos en varias ocasións durante as conversas destes días, non se pode facer desde a improvisación. Hai que facelo desde o traballo. E, sobre todo, creo que é fundamental describir a realidade, tamén o decía moita xente estes días, describir a realidade con todo o realismo e mirar o futuro. E intentar non caer na melancolía de creer que hai un pasado mítico ao que volver, a un pasado mítico de unidade, un pasado mítico de organizaciones de outro tipo, de militancia de outro tipo. Digo, bueno, isto é o que temos, que é o que podemos construir con eso. E cando un tema non nos interesa, movamos o marco, vale? Eu creo que un pouco no que decíades vos, cando un tema non nos interesa, cambiemos de tema. Se os medios están interesados en que En Marea aparezca dunha forma determinada e a En Marea non lle interesa aparecer desa forma, movamos o tema, movamos o marco, cambiemos de tema. Temos que ter a capacidade de cambiar de tema. E nada máis. Moitas gracias. Hai un micro para quen queira falar. Levo 2 días sin falar. Pola mañán quería rematar con unha cousa que expresou Antón, pero antes quero poñerlle un limiar a isto. Primeiro que non sabemos se queremos ir a Moaña. Non sabemos se queremos ir a Moaña. En Ferrol sería ir a Mugardos, ou a Graña, ou a Maniños. Pero non sabemos a onde queremos ir. E supoño que a En Marea ni siquiera lle importa. Non sabemos se vamos facer o socialismo, o comunismo, ou como queiras que se chame a nova sociedade que íntimamente pretendemos. Ni siquiera sabemos onde está a soberanía de Galicia, ni siquiera podemos esperar agora e de inmediato o recoñecemento de Galicia como entidade, o famoso suxeito político. Así que eu son aínda moito máis pesimista sobre a situación, pero dentro deso, e trascendendo as tácticas, hai moito que facer, moitísimo. Ou se poñerlle freo ás multinacionais é unha revolución, e, sin embargo, non é unha medida ni siquiera de esquerdas. Así que hai moito que facer e hai que coller a embarcación. Non estou moi seguro se vamos a vela, a Moaña, e entonces hai que ir con largos para aquí e para lá, ou lle metemos un motor non auxiliar
e vamos a toda pastilla, ou metemos 7 motores fuera a borda e facemos no país do narcotráfico unha boa lanchada de aquí a donde queramos ir. Digo porque a marea tan líquida é que non sabemos realmente que queremos facer, pero hai moitísimo que facer, non? Coincido en que non ten programa, que dedicamos moi pouco esforzo a definir o que é posible facer sin definir o socialismo, nin o comunismo, nin o modelo futuro, nin sequera aquela situación gloriosa en que Galicia teña recoñecemento. Hai moito que facer. E eu creo que, pola mañá intentaba decir que un dos problemas é a linguaxe tan líquida, pero non tan líquida. Aquí somos un espacio rupturista e eu aínda non me enterei en que consiste a ruptura. É verdade, hai que falar claro. En que consiste a ruptura? Porque entonces estaríamos de acordo. Se queremos ir a romper con algo, vamos a romper eso. Mandarria, dinamita, non sabemos. E iso nos obriga a ter uns comportamentos e nos dificulta o traballo diario, nos concellos, sobre todo, porque non é rupturista pactar cos outros, non é rupturista levarse ben co PSOE. Eu creo que e aí coincido con Antón, e me interesa moito esa idea, que hai que crear a sensación, le chama complicidade previa, de que somos capaces de argallar a maioría cos socios posibles deste mundo que están na ría, non despois de Moaña, están na ría, e temos que aparentar que a xente teña certeza, porque o parecemos, a parte de creerlo, que nos vamos levar ben con eses socios ineludibles para acceder a un cambio na sociedade. E a mí me gustaría que en Marea servise para eso e que creáramos pronto unha oferta e en lugar de las mesas pequeñitas que nos ofrecen algúns compañeiros moi ocupados mirando para dentro, de las mesas pequeñitas do problema interno, pois promover, sí, unha mesa, un encontro para esas partes que necesitamos para o cambio en Galicia. Ben, gracias. Carlos me deixou un pouco sin palabras. É dicir, porque a mí me parece ben eso de movamos los marcos. Pero se me permitides, diría que marcos imos mover. O que marcos queremos mover. É certo que nos últimos 20 anos se han producido cambios moi grandes nas sociedades. Pois, desde a caída do muro de Berlín hasta a multilateralización, entre outras cousas, puso en crisis os sistemas de representación tradicional. Pero tamén diría que se nos fixamos no mundo en que vivimos, ao mellor vemos que siguen persistindo problemas que son históricos. Por poñer un exemplo, si poñemos aquí en riba da mesa, se todos dicimos cal é o problema máis gordo que ten Galicia, eu diría a desigualdade. Este é un problema histórico. A desigualdade. Para mí o problema máis grande que ten Galicia é a desigualdade e o emprego. E son problemas de sempre. Entón, está ben, movamos os marcos, pero non perdamos un pouco na línea que dice Carlos, de que para que estamos e cales son os problemas que lle afectan a xente que nos, digamos, que dicimos que queremos representar. É dicir, lle falamos a un rapaz, a un xoven, digamos, que acaba unha carreira, e cal é o marco o problema del, que non atopa traballo, que ten que emigrar. Ese debe ser unha prioridade nosa de estrategia. Falamos a xente maior e que problemas ten. Coño, pois que os servicios sanitarios son malos. Con isto que quero decir? Que hai reivindicacións que siguen en pé, porque o problema sigue sendo o mismo, que é, digamos, a dialéctica traballo-capital. Pode ter múltiples manifestaciones, podemos buscar múltiples formas de representatividade, podemos buscar múltiples formas de penetración, pero os problemas reales siguen sendo os mismos. É dicir, e a eso é o que lle temos que dar solución. Movamos todos os marcos que queramos, pero démoslle solución aos problemas de que, por exemplo, temos un nivel de paro elevadísimo e sigue sendo aí. E que hai xente que o está pasando, pero que moi mal, moi mal, moi mal. Movamos os marcos, pero busquemos solución para iso.
É dicir, non sei se estou conseguindo explicarme. Me parece ben, eu estou disposto a mover todos os marcos que queramos. Pero digo, tamén poñamos, digamos, a xente que temos propostas para os problemas que lle afectan de inmediato e que non poden esperar. No, Mirade, eu estou un tanto sorprendido. Me abafa un pouco tanto tacticismo. O sea, mellor, bueno, me calificaré desde exceso de ortodoxia, pero eu sí que necesito analizar a realidade e saber a onde quero ir. E con toda a dificultad inmensa que esa tarefa ten por diante. E digo máis, unha organización política como é En Marea ten que definirse claramente. Hai algúns que creímos que En Marea era unha organización en donde estábamos a nivel individual e donde había unos motores auxiliares e apostamos por ese modelo. Eso implica a construción dun imaginario colectivo do propio conxunto do espacio. Si el problema está en que eso é imposible, estupendo. Eu, por lo menos, teño que repensalo casi todo, porque eu o que non estou disposto é a non facer un diagnóstico para poder facer un tratamento. Porque lo que non hai tratamientos é sin diagnóstico. Minto, hainos en condicións, pero sempre é un tratamento absolutamente, o sea, a ciencia, que é o que de verdad permite curar aos pacientes, evidentemente un diagnóstico correcto, ¿no? E ni siquiera así a veces o consigues. E a mí me parece que esta insistencia no tacitismo, no tema de olvidarnos de en que tipo de sociedade estamos. Eu, sinceramente, sigo creendo que os eixos fundamentais que caracterizan esta sociedade para mí son básicamente, hai miles, e por suposto que podemos analizar desde 1000 perspectivas diferentes. Pero penso que a contradición entre quienes teñen o poder económico e quienes sufren as consecuencias dos procesos de acumulación dese proceso económico siguen absolutamente vixentes. Eu penso que os problemas de dominio nacional e sometimiento nacional que moitas nacións sufrimos, siguen estando absolutamente presentes. E logo, temos que facer tácticas para intentar movernos para avanzar en ese sentido. Pero eu non sei se teño unha impresión desagradablemente de que o tactismo envolve todo, de que non sabemos a onde vamos. E eu, insisto, eu creo que é imposible curar se non temos un diagnóstico correcto, e o diagnóstico correcto, esta sociedade de propietarios e xente que vive do seu traballo sigue existindo, esta sociedade donde unos pertenecen a nacións asoalladas e outros pertenecen a nacións que non o son, siguen estando aí ou non. E a min, de verdad, que teño que repensarme o asunto, porque se eso non é posible pensarlo en Marea, entón En Marea é un lugar de encontro de xente, porque eu sí que vexo. Eu pensei en un momento determinado, probablemente foi ingenuidade por a miña parte, que era posible facer unha síntesis nova, donde os motores auxiliares e entre todos fóramos construindo unha nova maneira de analizar esta situación e intentar tal. A experiencia me está facendo ver que eso realmente é terriblemente complexo e difícil, e estou bastante cerca de pensar que casi é imposible. Entón, esta loa ao tactismo, de verdade, a mí me deixa absolutamente... Sobre todo porque non sirve para nada, sobre todo porque non sirve para nada. Bueno, non sei, é que non sei a quen iba dirixida a reflexión. Hai outra máis? Bueno, pois... No, eu era un pouco profundizando nestas últimas ideas. A min dá má sensación, e non solamente xa aquí, sino a nivel global, por que vota a xente da extrema dereita e precisamente a xente máis precaria? Porque, é dicir, eso é a pregunta. É dicir,
eu creo que a esquerda non sabemos, non lle estamos dicindo á sociedade o que vamos facer. E a extrema dereita, sí, moi simple, pero dicelle, vou conseguir emprego botando aos outros para fora, aos que de fora. Dicelle tan simple que é creíble. E nós somos incapaces de ofrecer nada. Incluso a veces caemos en cousas absurdas como dicir, no, a inmigración non quita traballo, logo que veñen. Dicir, claro que quita traballo. Tenemos que dicir que desde a esquerda é necesaria unha mobilidade da xente que ten que instaurar un deseño e se hai liberdade de movimentos de capital ten que haber liberdade de movimento de persoas. Pero temos que ser capaces de ofrecerle á sociedade unha alternativa e que a vexa creíble e que poida loitar por ela. Porque senón vai vir outro. Se vamos caer simplemente en comunicación fácil, aí ten o máis fácil, o casado, con cousas moi simples que atañen a sentimentos simplemente. Nós temos que dicir, ir máis aló, aparte que tamén os sentimentos son importantes, e pensar que sociedade queremos. É curioso cando se fala ahora da crisis do réxime do 78, pero a provocou Cataluña, porque se non fora Cataluña eu creo que non estábamos falando de nada disto. E a provocou incluso a dereita catalana, que foi fundamental neste movimento, non? Entón, claro, todo podemos estar pensando que cambia todo moi rápido, pero eu creo que desde a esquerda perdemos a perspectiva de dicirlle á sociedade que queremos de futuro. E que queremos, e para eso eu non sei se vale ou non vale en Marea ou ten que ser unha configuración de partidos que despois traballen en conxunto, etc. Eu tamén indo máis ao concreto, a min en Marea váleme para traballar en conxunto, para traballar políticamente en conxunto. Ahora, hai elementos, e últimamente estou vendo, que, bueno, dudo moito, a mí se triunfaran certos elementos que están agora posicionándose, eu non sei se seguiría en Marea, simplemente por problema ideolóxico. Por lo tanto, é tamén fundamental eso, saber, dicir á sociedade que queremos e unha ideoloxía mínima temos que definila, porque se somos tan líquidos que non temos nada, non sei como vamos a avanzar. Podemos ser gaseosos xa. Despois facemos unha segunda rolda que vexo que hai máis palabras. Agora damos a palabra a eles para que respondan. Bueno, a ver, ahora que a ponencia inicial sempre máis pechada e permite menos abordar... Me escoites? Como? Ah, pero está buscando algo, non sei. No, pero si dice que eu estou escutando. Podo facer dúas cousas ao mesmo tempo, que conste. Bueno, eu o que penso é que... Vale, eu o que penso é que moitas veces... Bueno, eu comparto bastante o que dixo Ana, non? E non creo que sea tacticista eu, nin creo que Ana fora tacticista, non sei, bueno, non sei por quen iba estas últimas intervencións. En todo caso, eu que creo que sí que estamos diante dunha sociedade diferente a anterior. Por lo tanto, eso necesita un replantexamento a todos os niveles, é dicir, un replantexamento, eu decía, do como, do que e do quen, non? Vale, pero non necesariamente... Bueno, aquí suelen pasar, en política sempre suelen pasar o seguinte, non? Cando hai unha posicións que non son facilmente sintetizables, non? Unha única proposta, as organizacións entran en un bucle de contradicións permanente que ao final nin se solucionan en clave favorable aos que teñen a posición A, nin en clave favorable aos que teñen a posición B. É máis, seguramente os fracasará, porque un proceso en contradicción permanente acaba fracasando, e os que teñen a posición A verán confirmadas as súas teorías de que os da posición B foron os culpables de levarnos a este reformismo sangrante e tal, e os da posición B dirán que a culpa foi dos A, que non salían de teoloxía, non? Bueno, eu intentaba superar esa contradicción, e dicindo, bueno, non se trata desto, se trata de, diante dunha nova sociedade, diante dunha forma de representatividade nova que demanda a sociedade,
vamos a construir un proxecto, pero non un proxecto para liquidar todo o anterior, sino para, de alguma maneira, facer unha visión máis poliédrica, máis real, non tan acartonada, non? É dicir, durante moito tempo, a esquerda tradicional pensaba que o eixo esquerda-dereito resolvía todo. Bueno, pois eu creo que a experiencia demostrou que eso non resolvía todo, que había outras contradicións. Logo apareceu de alguma maneira as formulacións nacionalistas e dixeron non, que a esquerda tradicional non resolve as contradicións porque ademais hai unha contradición centro-periferia que de alguma maneira engade, como decía Ana antes, complexidade ao asunto. Bueno, pois agora estamos nunha sociedade onde ademais desas dúas e demais coordenadas que configuran a realidade, eu creo que hai unha terceira que ten moita importancia. Sobre todo se nos creemos que por proceso constituinte ou por proceso reformista estamos no esgotamento dun modelo democrático que necesita cambios. Alguns pensarán que necesita cambios profundos e un proceso de ruptura e outros simplemente pensarán que necesita cambios reformistas. Pero en todo caso, o que sí que hai un consenso será é que estamos ao final dunha etapa democrática no Estado español. E diante deso, obviamente, o eixo democrático adquire non calqueira forza, adquire a forza central. E aí é onde, eu creo que aí é onde temos nós a oportunidade de diferenciarnos e de crear esa hegemonía social e electoral. Por qué? Por que creo eso? Bueno, vou dicir moi sencillamente, é dicir, nós podemos pensar o que queiramos, pero para xente do común, se nós nos situamos no eixo esquerda-dereita, para xente do común, a esquerda é o PSOE. Punto. E nós, en todo caso, somos unha forza auxiliar como foi o Bloque, Izquierda Unida, o PC e outras forzas auxiliares que foron aparecendo ao longo do tempo. Pero a esquerda para xente é o PSOE. Se o situamos só no eixo nacional, para xente o nacionalismo é o Bloque. Punto, deixémonos de rollos. Aí é peor, porque a esquerda, se o PSOE, é capaz de gobernar. No Bloque o único que favorece ao final é o PP, que é o que leva gobernando 40 anos este país. Bueno, pero entón, nós temos que construir tamén un paradigma novo, non para desfacernos do paradigma de esquerda nin do paradigma nacionalista, pero sí para situar eses dous elementos nun novo espacio que teña moita máis forza. Por eso eu digo que o eixo democrático é central en este momento. E é máis, eu creo que foi o que levou nas primeiras eleccións xerais e as mareas a ter o éxito electoral que tuvo, e o éxito electoral que tuvo Podemos en Marea, Común e Compromís nas eleccións de 2015. Cando empezou o declive? Bueno, algún pode pensar que o declive empezou nas autonómicas de 2016 porque presentábamos a Villares. Bueno, pues habrá quen na súa tolemia crea eso. Eu creo que empezou a cambiar cando no 2016 non lle dimos unha patada a Rajoy, podendo darlle unha patada a Rajoy, e empezamos de novo co discurso traca-traca del Frente Popular. Bueno, moi ben. Nos queremos chegar ao 5%. Ese camiño máis rápido. Absoluto, é unha autopista ao 5% acelerada. Só está facendo. Só está facendo. O PSOE acaba de chegar ao goberno. Cal é a senda do PSOE? A senda do PSOE non é o social. Primeiro porque non a pode facer. Porque non cree na senda social. Pero porque acaba de ver que a senda democrática renda máis. Inmigrantes, laicidade, memoria histórica, a senda democrática encima da mesa, feminismo. A social non toca. Eu non digo que nós abandonemos as sendas sociales, se me interprete ben. Eu digo que eles están captando cal é a contradición principal, que iso iba do marxismo. Non, o marxismo non iba de buscar a contradición principal, o análisis concreto da realidade concreta. Ou non era eso? Ou era unha religión? Pois se era unha religión, moi ben. Vale, pero iba de eso, non? Bueno, pois esa é a demostración que iba de eso. E por que cambiou todo nestes 2 meses? Cambiou todo nestes 2 meses porque nós perdimos unha oportunidade de 2 anos. Hai 2 anos nós tiñamos a oportunidade de ser os que votaran a Rajoy, nós, os que votaran a Rajoy, e ademais os ser os líderes da oposición ao goberno que sustituía a Rajoy. Ahora non somos, ahora dimos un cheque en blanco. E este fago o que queira. E ese cheque en blanco ahora é crecimento para o PSOE. Eso é crecimento para o PSOE. É unha desgracia? Bueno, para nós sí. Para o país? Eu creo que o país en parte tamén. Pero en todo caso a mí me preocupa outra cousa, é dicir, a mí me preocupa máis, antes decíamos do programa, e pola mañá, é que a veces afirmamos cousas que se contradicen entre sí. Pola mañá afirmamos, non, se os programas non son tan diferentes. Bueno, non sei se os programas son diferentes. Eu estou convencido que o estado de bienestar non se pode recrear como era hai 30 anos.
A socialdemocracia sigue pensando que sí. Bueno, pois que intente. Por iso gana a extrema dereita. Porque siguen pensando outra vez no modelo productivista, o modelo aillado do mundo, o gueto do estado de bienestar europeo. Non vai volver. Non vai volver, por mil razóns que sería longo de explicar. Non vai volver. Bueno, pois que sigan aí. Pero, efectivamente, o programa de mínimos que decía Antón, eso é moi fácil de construir. A defensa da sanidade, a defensa das pensións, a defensa da educación, as libertades, tal. Que é o que nos pode diferenciar a nós? Pero non por un purito de vamos a ser diferentes, non. Que é o plus que pode aportar en Marea a política? Pois eu creo precisamente a radicalidade democrática, os elementos democráticos, o que lle vai faltar á esquerda tradicional ou ao nacionalismo tradicional. E entón aí seguramente acabemos de entender o que é o rupturismo, que a mí esa palabra xa me cansa, realmente a mí me cansa. Pero acabaremos de entender que papel pode xogar en Marea en beneficio da sociedade, non en beneficio dos seus diputados ou dos seus cargos públicos, en beneficio da sociedade. E eu creo que eso ten moi pouco que ver co tacticismo, eso ten que ver con a visión política de largo alcance, pero ten moi pouco que ver ca teoloxía. Claro que ten moi pouco que ver coa teoloxía, que normalmente como se moveu a esquerda nos últimos 150 anos. De doctrina en doctrina hasta el fracaso final, porque ao final, se vemos a historia da humanidade, salvo raras excepciones de genialidades de xente concreta, a historia da esquerda é unha historia de fracaso tras fracaso. Punto. De fracaso tras fracaso, creo eu. Entón, porque alguén o decía aquí, a hexemonía cultural a sigue exercendo a dereita. A hexemonía cultural, que é a máis importante, máis que a electoral, a sigue exercendo a dereita. A sigue exercendo a dereita. Entón, a mí é iso que me preocupa. O programa está moi ben. Non ter líos internos, mellor, para que os queres? Non vimos aquí a sufrir tampouco, non? Pero para mí o fundamental e o que en todo caso fixo que perdéramos o pulso que tiñamos hai 2 anos é a falta de un perfil diferenciado. E ese perfil era o perfil democrático. Porque era o que... Mira, cando se produciu a crisis de Marea hai 2 meses por aquel acontecimento que non vamos a lembrar ahora, que non me da conto, claro, había dirixentes de Marea que dicía esos temas non lle importa a xente. Como? Esos temas foron o que sacaron a xente ás rúas. A corrupción, a ética, non nos representan, le llaman democracia e non lo é, como que non son temas importantes? Son os temas que sacaron a xente á rúa. A rúa saliu a xente por unha situación económica, pero indignadas con unha situación política. Esos temas son centrales. O que pense que a ética non lle interesa a nadie, que a corrupción non lle interesa a nadie, que a falta de democracia e a participación nas organizacións non lle interesa a nadie, está perdido. Mais tarde ou máis cedo está perdido. E eu creo que nós, a ver, creo que ese non é un discurso nin tacticista, nin do cotidiano. É un discurso moi revolucionario, porque no fondo, mira, empezamos o século XX con 2 grandes ideais, que a revolución e que a democracia. A revolución xa quedou no camiño. A democracia non la estamos cargando. O sea, o modelo democrático o cuestionamos máis desde a esquerda que desde a dereita. A dereita non lle importa. A dereita non lle importa. Ora, o espacio populista o ocupa a extrema dereita. A veces tampouco fagamos caricaturas deso, porque hasta hai 2 días a extrema dereita era Ciudadanos, a extrema dereita PP. Bueno, e hai 2 días o PSOE era el malvado del 155 e ahora é el gobierno de Pedro Sánchez cojonudo. Bueno, cuidado coas caricaturas, pero en todo caso, é verdad que o populismo ocupa a extrema dereita ou a dereita cando non ocupa a esquerda. É así. Para mí é así de sincero. Bueno, o de mover os marcos. Eu creo que o marco fundamental, obvio, evidente, pois é mover o marco da Xunta de Galicia, vaya, que fijo a perda, ese é o marco central, vaya. E entón, cales son as condicións que se requiren para que eso suceda? Eso, eu creo que é a ecuación que hai que resolver. É obvio que en este momento son 4 os partidos que concurren no Parlamento. É posible que concurra un quinto, Ciudadanos, non? Se concurrira un sexto, é dicir, se Marea se dividira, isto sería unha catástrofe de primeira magnitud e, por suposto, Feijóo, pois, en fin, outros 8 anos, non? Hai que recordar que desde hai, non sei exactamente canto tempo, pero debe haber 3, 4, 5 convocatorias electorais en Galicia, os resultados, a dereita gana, pero realmente con márgenes moi estreitos, sobre o 1, 2%, ou 3%, nas últimas
con un marxe un pouco máis folgado, pero nas outras eleccións, digamos que hai que potencia entre os dous bloques, que decir, os dos electores do PP por un lado e agora habría que sumar Ciudadanos, e os electores de PSOE, Bloque, Esto e Marea, pois son así. Que sucede? Que o PP non é que teña a hexemonía electoral, solo. Ten os empresarios, ten os periódicos, ten as televisións, ten todo. Quero dicir que Galicia é un país pequeno, controlable, máis controlable do que España, tomando o seu conxunto. En Cataluña hai máis pluralidade de medios e, por suposto, está o factor do procés, etc. Bueno, son cuestións que non son comparables. Sobre a cuestión do programa, eu, repito, eu no que levo vou frisando 60 anos, e xa vamos sendo señores maiores todos xa temos uns aniños, pois eu teño botado en falta non é realmente as declaracións xenéricas, sino máis ben as concrecións. É dicir, que un goberno, cando chega a exercer, saiba exactamente o que vai facer. Non que vai a promover a sanidade, a educación ou o socialismo, que me parece fantástico, sino que concretamente as decisións que tome sean decisións meditadas en todo o seu alcance, incluídos os intereses que lesiona e os intereses que favorece, porque todo isto hai que recordar que, se o dito, o digo rapidamente, o PP ten máis cojones que os outros. O PP, cando entra a matar. E unha das decisións que tomou o partido cando chegou foi non meterse con nosotros, meterlos. Isto foi así. Entón, deixámonos na miña opinión, de coñas. Entón, se chegas para mandar, porque eres o presidente ou vicepresidente ou que carajo seña. E tens que tomar decisións que van a perxudicar a Santiago Rey, al tío de Caixa, a Galicia, ou ao tío que o seña. E tú, se entras para iso. Non para decir cosas que, al final, tampouco importan tanto a nadie. Por suposto, na Realpolitik, o PSOE, a parte da radicalidade democrática e da popularidade que teña eso, pois sabe que eso, bueno, implica que non ten que meterse cos poderes de verdade, e entón isto tamén resulta máis fácil, tamén forma parte do argumento. Bueno, eu, sobre o programa, eu como antes tiña tempo, porque non tiña fillos, pois eu nunha ocasión escribí neste programa, que con os que non queira ver, en praza está, programa para favorecer a natalidade, activar o eixo atlántico, aproveitar o período de estancamento económico para tecer as áreas urbanas. As áreas urbanas son olvidadas en Galicia. Hai algo que ven, en fin, do discurso do Partido Galeguista e da enfatización da aldea, etc., que fai que frecuentemente se viva a vida urbana como, por lo menos na mentalidade nacionalista, pero que impregna non só a mentalidade nacionalista, que vivir a vida urbana como algo, no fondo, pois, alleo ao exterior. Identificar os bolsos de pobreza, por suposto, necesarios de recursos, tal, forte programa de máis hai que recordar que o bipartito en eso fixo moi ben, medidas económicas, unha política industrial, hai libros sobre o particular, hai anos, Albino Prada e outros elaboraron prácticamente un programa de goberno para unha xunta posible. Aprobaron a nova lei do galego pensándose o asunto, é dicir, no seu momento o bipartito, houve aí, problemas entre os dous lados, etc. Política de comunicación definida compartida, en fin, cambiar as élites locales, por chamar as élites locales neste momento, pois que estaba pensando nestas cousas, en Galloso, en Santiago Rey, en fin, nos tíos que en Galicia mandan, porque se chegas a mandar e non sabes con quen cojones te metes e a quen cojones tes que joder, falando en plata, perdón, pois debe ser que, macho, olvídate. E isto hai non que saber. Hai que saber que vas a facer e que interés vas a perjudicar e estar disposto a aguantar o invite, que vai ser grande. Porque hai que recordar que os empresarios, a prensa, etc., está toda do outro lado. Isto, quer dizer, que non son asuntos menores. Estame dicindo que temos moi pouquinho tempo. E xa unha das cousas que podía facer a tal oposición agora, hai un famoso proxecto de estatuto que fixo o bipartito, que podía retomar. Ahora non vai haber, non creo que vai haber, non sei o que vai pasar co tema catalán, pero xa vai discutir da Constitución. E tal vez Galicia podía definir un algo. Bueno, quero dicir que eu o que botei en falta durante moito tempo non foi tanto o discurso xenérico, como máis ben a pronunciación concreta e despois a selección de personal
que fa que eso se realice de modo efectivo. É dicir, que se metes a un tipo na Xunta de Galicia que se ocupe das caixas, eu conocí un tío que se ocupaba das caixas, o director general, que se ocupaba do tal, pois, hombre, non era para meterse con ellos. E xerarquizar os problemas. Repito, no seu momento, cando as caixas existían, as caixas eran o asunto central, porque o financiamento do Porto Exterior da Coruña, por exemplo, tiña que ver con a operación que financiar a Caixa, a parte de Madalena Álvarez e non sei que máis, ahora de moda por... Quero dizer que hai que conocerse o país empírico, o país concreto, e saber que intereses vinculas e que intereses perxudicas. Isto último se tende a pasar por alto. Que intereses perxudicas. E estar disposto a perxudicar os intereses. E se metes a un xerente no hospital, que saiba como funciona o hospital. E que saiba cadrar as contas, e que saiba tratar cos médicos, e como material, todo isto. Quero dicir, porque a legitimidade do goberno pues, se deriva de eso. Perdón por estrenarme. Atopei despois da derrota do partido un tío do PSOE toda a vida, e entón o tío se lamentaba, entón decía, no, claro, eu non son de fútbol, así que non tengo nada. Pero o tío decía, home, é que polo menos se intentáramos e perdéramos, houbera un partido do Barça, como non sei que, un día anterior, pois está ben. Pero se resulta que o que fixemos foi o catenacho, é dicir, se o que fixemos foi simplemente non defender a posición sin en fin, da defensiva, pois entonces non só perdes, senón que perdes con deshonor, ou perdes deixando unha memoria que tal vez non é adecuada, en fin, cando hai tan poucas posibilidades para gobernos progresistas e nacionalistas en Galicia. Perdón polo... Bueno, eu tamén quería contestar, porque eu creo que o de Caqueiro collero... Por min, me din por aludida totalmente, non? E eu creo que efectivamente hai que definir Moaña. Moaña, muros, o que sexa, hai que definir Moaña. Todo o demais é táctica. Todo o demais, organizativo, comunicativo, é táctica. Así que, efectivamente, eu non me puxen a definir Moaña porque sinceramente creo que non é o meu labor neste tal, pero tamén, se é necesario, estou disposta a colaborar a definir Moaña. Estame dicindo que a seguinte ponente ten que coller un tren, ten bastante prisa. Quedaban 3 palabras, Luz, Lidia e Manuel. Non sei se queredes medio minuto cada un e rematamos, así se vos parece. Xa está. Pois a ver se podes abrir o minuto, pero se escoita? Está funcionando? Únicamente dicir que foi o que ilusiona. Eu teño claro, teño poucas certezas e en momentos menos que outras, pero unha certeza bastante que teño é que unha cousa que ilusiona, porque ilusionou no seu momento, por exemplo, con Ague, que con Ague foi unha subida, un trasvase de votos e demais, que é, ao meu entender, a unidade de esquerda e nacionalismo. Cando se empezou a vir abaixo Ague? Cando empezaron os líos entre os 3 partidos, porque naquel momento eran 3 partidos, talmente. Que ilusionou, que seguiu ilusionando En Marea, eu penso que sí que ilusionou. Nese momento que quedamos segunda forza en Galicia, xa baixara un pouco, cando decíades por aí que tiña que ver, bueno, según te parecía a ti, con que non darlle ou non facilitar o goberno ao PSOE, eu teño miñas dúbidas neso, porque naquel momento sería PSOE Ciudadanos e a mí me parece que o que podía gustar a uns podía a outros fatal. Pero en Marea ilusionou, a pesar de que xa estaba nun momento tal. E por que ilusionou? Porque estaba outra vez a unidade, e non só a unidade, senón a confluencia. A unidade
non só de diversos partidos de orixe, sino tamén das mareas que se empezaron a facer ao longo do país. Que está pasando desde hai un tempo? Pois algún problema tamén por aí, pero a mí me parece que neste proceso eu sigo pensando no mesmo proceso, sigo creendo, polo menos hoxe por hoxe, no mesmo proceso que é de confluencia da inscripción individual, das mareas, dos distintos partidos, como que se lle quera chamar igual, me igual, pero hai momentos de dificultades neste camiño. Este camiño a mí me parece que é máis difícil que un camiño como clásico, se queres, non? Ou como de antes, que é un partido que se presenta con cousas aparentemente claras, outro partido, e non sei que, despois non sei, e despois pois xa se verá, non? E bueno, a mí me parece que sí que hai cousas que ilusionan, pero que estamos nun momento un pouco complicado, que bueno, que teremos que seguir andando. Ou polo menos eu. Sí, bueno, eu vou intentar ser moi breve, cortar parte do que quería decir, pero dúas cousas, non? Eu creo que falamos moito de que desbancar o PP. Evidentemente, eu creo que todo o mundo queremos desbancar o PP, pero o que non transmitimos á sociedade é desbancar o PP para facer que? E iso é un problema. E é un problema porque incluso xente votante non nos vai apoiar se non sabe claramente o que queremos facer, porque podemos acabar sendo un polo sin cabeza, non? E podemos acabar, pois, como acabou Sirisa. Sirisa, moita unidade popular, era a unidade da esquerda en Grecia, Sirisa era a unidade da esquerda en Grecia, con un referéndum co pobo en pé, co pobo griego en pé, e logo non houbo valor para plantarlle cara á Unión Europea. Non houbo valor, nin siquiera foron capaces de ter a valentía de aplicar o plan B que propoñía Varoufakis. Non sei como saliría. Tiñan dúas opcións, morrer dando a batalla ou vivir toda a vida de rodillas, que é o que fixeron co último memorándum que firmaron. Entón, eu creo que hai que saber que, porque non é só desbancar o PP, porque ademais ese fracaso da esquerda de chegar ali e non saber que, algún xa o vivimos, E xa vimos como, ao final, se acaba transformando todo porque, claro, o que nos vale cando estamos na oposición, que é todo o que digan os movementos sociais, decimos ya amén, pero cando chegamos ali, non, porque os que estamos nas institucións somos máis listos que os que quedan traballando no movemento social. Entón, eu creo que esas cousas hai que discutilas e hai que clarificalas. E despois saber con que contamos. Saber con que contamos, porque, claro, a mí facíame moita gracia cando se iba a saltar os ceos. Con que? Con que? Evo Morales tiña os movementos sociales, porque o MAS é un partido promovido polos movementos sociales. Chávez tuvo exército, e aquí que había? Que había? A Sexta, que era o que nos estaba promovendo. E logo, e remato con isto, e perdonádeme por estenderme, o tema do PSOE, de fai 2 anos. Eu estou totalmente de acordo en que non se intentou chegar a acordo, non se intentou. Eu non sei se Pedro Sánchez ganaría a batalla ou non, pero os portugueses ganárona. E por que a ganou o Partido Socialista Portugués? Bueno, ganouna, a pesar de que todos os eurodiputados do Partido Socialista Portugués convocaron unha reunión en Portugal para intentar impedir o acordo co Bloco e co Partido Comunista Portugués. Pedro Sánchez foi alá, pero é que non se pode avanzar si tú non queres avanzar, porque ti non podes salir dicindo que era a vicepresidencia e non sei cantos ministerios antes de falar de ningunha outra cousa. E por qué? Porque pensaban que iban ganar as eleccións. E iso decían no Parlamento Europeo, porque eu estou no grupo con eles. Estou no mesmo grupo parlamentario que están eles. E estaban dicindo que iban a ganar, que iban a ganar. E eu, cando se discutía iso no grupo, eu poñía a miña visión realista, penso eu, do que escoitaba, e, claro, eu flipaba. Claro, logo cando nos levamos o sorpapo en vez do sorpaso, cando nos levamos o sorpaso, claro, a reacción foi nos engañaron las enquisas, e digo, que bien,